Bos días, benvido e moitas gracias por concedernos esta entrevista. Bo día, gracias. Gracias por recibirtesme a min na vosa casa. Hai pouco lemos un texto no que falabas de que querías ser escritor aos 18 anos, é certo? Antes xa quería. Tiña, de rapaz, tiña ese soño e realmente intentei a miña maneira. Por que querías ser escritor? Pois quería ser escritor porque, primeiro, gustaba moito de ler libros de literatura, gustaba a literatura. E, por outro lado, tamén porque os meus mestres fixeranme ver que se me daba ben esos exercicios escolares de redacción, que se chamaba, non? Pois que se me daban ben, mesmo xa me presentara algún premio de redacción, levar algún premio que me animaba, entón pensaba que podía ter posibilidades, que eu podía. Tiña curiosidade de atreverme. Serei eu capaz de ser escritor de verdade ou non? No fondo sempre está esa pregunta, pero eu fixen contestar. E conseguiches o que pretendías? Conseguí o que pretendía. Partía de moitas dificultades, era difícil, pero tamén é certo que encontrei, en cada momento un encontra na vida unhas posibilidades e unhas dificultades. Eu lidiei coas miñas, tiven as miñas dificultades fortes, pero tamén encontrei posibilidades, e non me queixo. Puiden escribir unha serie de libros que era o que quería facer, escribinos. Podo decir que puidenme permitir a liberdade de escribir os libros que quixen, tiven a miña oportunidade, e sí, xa o fixen. Que supuxo para ti o feito de escribir? Pois, primeiro probarme, como dicía, probarme se era quen, non tanto escribir, sino desde que escribes cando publicas. A que publicas van ser os demais os que xulguen se ten interese ou non, se ti tes talento ou non, falando claro. De maneira que para min foi primeiro probarme, saber se eu tiña talento literario ou non. Tiña o talento para ser escritor ou non. E a vontade tamén, non basta o talento, tens que ter a vontade. Iso por un lado. Logo, por outro lado, tamén é certo que escribir, cando vas escribindo un libro e outro, vas-te coñecendo a ti mesmo. A min, escribir, publicar un libro un tras de outro, fíxome ir coñecéndome a min mesmo. É dicir, podo dicir que eu son unha persoa que se ten explorado moito íntimamente, porque cada vez que, no fondo, cando escribes, de onde sacas as cousas é de dentro de ti. De maneira que cando pasa o tempo e miras para atrás e ves o que escribiches, dices, logo porque escribirei este tipo de temas, este tipo de asuntos, ou os personaxes pasan este tipo de cousas. E daste conta que ten que ver co teu mundo interior, entón estás te vendo, non? De alguma maneira. Crees que as túas obras foron recoñecidas como deberían? Pois é unha pregunta delicada que pide ou unha contestación hipócrita ou unha contestación verdadeira. E se dou unha contestación verdadeira, aí é cando se cae delicada a cousa. Vou na facer delicada. Eu creo que cada vez máis os meus libros son recoñecidos dentro de Galicia. Sin embargo, durante bastante tempo, eu creo que non o foron. Hoxe en día creo que sí, que cada vez máis son valorados, digamos que en términos de bolsa, diríamos que cotizan á alza. Ano tras ano, eu, agora que precisamente que me apartei, doume conta de que están sendo considerados o conxunto dos meus libros, cada vez se lle atribúe máis valor. Fora daqui, o problema do escritor galego é, para sair de Galicia, que ten que atravesar un campo, que é un campo minado, que é o campo da literatura en español. Para que te lean realmente, como nunca houve un apoio desde o goberno galego, un apoio verdadeiro á nosa literatura, á nosa lingua, pois, ao final, tens que entrar na edición en castellano e a través de aí que xente de outros países, editores de outros países digan interésame editar no meu país, en Francia, en Alemania, en Italia, este libro, este autor. Entón, iso é difícil de conseguir. Eu conseguí en parte, non me queixo, pero realmente, para triunfar dentro da literatura española, digamos que eu non tiña, nin era unha persoa simpática polas miñas ideas en Madrid, non resulto simpático polas miñas ideas, nin tampouco tiña apoios que se necesitan, un apoio forte de algún tipo que se necesita. En Madrid é un mundo onde importa moito o poder que teñas. Non vale tanto o talento que ti teñas ou o traballo que ti fagas, senón o poder que ti teñas detrás.
E eu realmente sempre fui moi por libre, moi ao meu aire, e non... Ese costoume moito, foi difícil moverme por aí. Sobre que temas te gusta máis escribir? Eu o que máis me gusta escribir é ficción, imaginar historias. As miñas historias, pois sempre acaba ocorrendo algo. Que quere dicir ocorrer algo? Pois eu sempre o entendo como que acontezan perigos serios, situacións dramáticas. É dicir, eu doume conta que nas cousas que escribo sempre hai un certo dramatismo, sempre hai momentos de tensión ou de perigo, ou de dilemas profundos, ou que a vida, moitas veces a vida dos protagonistas está en risco. En xeral, gústame, podría decir que me gusta a acción. Podría decir que me gusta a acción. Crees que se pode cambiar a sociedade dende a literatura? Non, en absoluto. Outra cousa é que coa literatura ti cumplas co teu traballo. O traballo dun escritor é, primeiro de nada, se o escritor de ficcións, ofrecerlle aos lectores unha historia inventada, unha historia que funcione e que entreteña. E esa é a primeira parte do teu traballo. A parte diso, pode ser que ti, contando esas historias, que lles fagas ver aspectos da vida social ou da vida personal que non viron, e de algún modo que moitas veces a literatura fainos máis intelixentes, máis comprender mellor a vida e comprender mellor a sociedade. Pois, nese caso, sería un segundo obxectivo. Agora ben, que a literatura cambie a sociedade, eu penso que non é posible. Outra cousa que en certas ocasións moi contadas, algunha obra, de cando en vez, pode provocar un debate na sociedade. É unha obra que toca un tema e de repente di unhas cousas que crea mellor a veces un escándalo, un debate. Iso ten ocorrido en ocasións. Pero a literatura non. Eu creo que en cambia a vida somos as persoas, nas nosas vidas, nos nosos traballos, na nosa actividade social, e a literatura non debe pretender iso. Non debe pretender cambiar a sociedade. Pode axudar a cambiar a vida, a mellor, da persoa que lee. Pero a literatura diríxese de individuo a individuo. Unha persoa escribe e outra persoa lee. E cando un escribe, escribe só. E cando un lee, lee só. Lee a soedade. Precisamente, cada un dentro de nós interiorizamos e vivimos o que lemos cada un a súa maneira. Entón, a literatura non pode pretender cambiar a sociedade. Nin siquiera debe pretender cambiar as persoas. Pero pode ser que che cambie a algunas persoas, algún libro, alguna cousa. Como ves a situación actual da lingua galega? Pois, eu con preocupación, con moita preocupación. Eu son pesimista. Non sei se son pesimista ou son enfadada. Non sei. Eu vexo con moita preocupación. Para min foi unha decisión da miña vida, unha decisión vital. Por exemplo, escribir literatura non é o mesmo escribir literatura en lingua galega que escribir literatura en lingua castelá. As oportunidades e o camiño que tens que percorrer é moi distinto. Eu teño moitos amigos, bastantes amigos que son escritores en castellano en España, escritores incluso americanos, de países americanos en castellano, vexo como son os seus camiños profesionais, para poder, como vamos aos libros, e sei os meus. Se Galicia tivera nestes anos de autonomía gobernos que tivesen apoiado os escritores en lingua galega, pois sería outra situación. Pero como non o foi, nunca foi así, pois é difícil ser escritor en lingua galega pretendendo que os teus libros e desexando que os teus libros cheguen a lectores de todo o mundo, non? Dun modo, digamos, normal. É difícil, é complicado. E ás veces un enfádase. E enfádome moito coa... Eu creo que a sociedade galega é mellor que os seus políticos. A sociedade galega, a xente nosa, creo que somos mellores en xeral que a representación que temos oficial, tanto na política, como na cultura, como nos cargos todos, en xeral. É dicir, a xente nosa non é nin tan miserable, nin tan ruín, nin tan cativa. Eu penso que a xente nosa somos, os galegos, e teño coñecido outros países, somos xente bastante inteligente, bastante razonablemente boa, razonablemente capaz de moitas cousas. O que ocorre que o que vemos o espello que nos ofrecen é moito peor. Cando nos vemos no espello dos nosos políticos ou dos nosos representantes no mundo oficial da cultura, do que sexa, non están á altura, non son persoas que nos merezan confianza moral. Cando nos vemos neles, dicimos, pois somos un país
de porquería. Non é certo. A xente somos moito millor que a expresión oficial que ten Galicia. Escribiches para crear unha literatura nacional ou para crear unha nación? Eu, como cidadán, sempre quixen vivir nunha nación normal, de persoas orgullosas, dignas, sin ser fachendosas, ninguén é máis que ninguén, presumir de nada, pero sentirnos orgullosos de ser quen somos e construir un país que tiña recursos e que podería ter sacar o partido. Como escritor, quixen traballar na área que me tocaba. Quixen facer unha literatura nacional, unha literatura normal, unha literatura, non pretendo trasladar a ideoloxía, as miñas opinións como persoa á literatura, non pretendo, en absoluto, sino facer unha literatura normal, con un mínimo uns estándares de calidade, unha literatura que poda ser lida, traducida a calquera lingua, e lida en calquera país, e que a xente diga, pois gustei dela, ou non gustei, pero recoñezo que é literatura. Ese foi o meu compromiso desde o punto de vista cívico. Entón, como cidadán, quixen crear unha nación, un país onde lle dé de comer aos seus fillos, que non os expulsen, que poda acoller aos fillos dos outros que necesiten, un país que desenvolva as súas posibilidades, que non teña vergoña, un país orgulloso, moderno, e como escritor quixen facer unha literatura en paralelo a iso, moderna, viva, dinámica, e con os estándares de calidade literaria. Quero sempre me sentí a mí mesmo un escritor con independencia da lingua na que escribise, un escritor sin máis, como outros que coñecín noutros países, outros escritores que coñecín ou que vi. Acaban de concederche a Creu de Sant Jordi. Que supón para ti este recoñecemento? Ben, eu teño un gran respeto por a sociedade catalana, unha sociedade que foi capaz de crear vida, crear traballo para os seus fillos e acoller os outros. Hai moitos galegos traballando ali. Todos temos alguna familia cercana, monxana, moitos de nós traballando en Cataluña. É un pobo que, sin termos, nunca tivo un estado antes e, sin embargo, conservouse como pobo, como nación, capaz de integrar os que chegan nunha ilusión colectiva. Os fillos dos inmigrantes tamén queren ser cataláns, son cataláns e queren ser, ademais, están orgullosos. Pareceme que é un país exemplar en moitos sentidos. Se entramos na maneira de ser, eu prefiro a maneira de ser da miña xente, de onde son eu, daqui, personalmente. Pero cada un, como país, admiro enormemente e aprendí moito deles. Para min é un orgullo que me recoñezan, que a miña opinión, que a miña voz, para eles a respeten e a valoren. No meu país non ten ocorrido así, teño sido castigado por expresar as miñas opinións e aínda hoxe teño dificultades para expresar unha prensa galega, as miñas opinións. Entón, afortunadamente, a prensa de outros países ofrece, como Cataluña ou Madrid, agradezo, estou moi honrado. Falouse moito nun tempo que estabas vinculado co expresidente Zapatero e agora van nas listas do BNG. Que supón isto? Pois supón que eu pensaba e penso que Zapatero foi unha oportunidade para unha España democrática e unha España, precisamente, foi o presidente Zapatero que iniciou cos cataláns un proceso para que puderan ter un estatuto que eles querían e que se sentisen satisfeitos dunha España que os recoñecese. Eles sintense unha nación, queren ser recoñecidos como tal. Entón, eu creo que foi o presidente Zapatero precisamente, que en todos os planos, as mulleres deste país deberían venerar o nome de Zapatero, os homosexuais deberían venerar o nome de Zapatero, as persoas que teñen dependentes na súa casa deberían venerar o seu nome, e as persoas que crean na democracia deberían respetar o seu nome. É dicir, eu creo que era un demócrata, que o intentou, logo veu a crise económica, caeulle encima, sin dúbida, e se magou, ocultou moitas outras cousas que fixera el. A crise económica non a creou el, pero veu, desmoronouse de toda a estrutura da economía española e aplastou, esmagou. Pero sinto-me, son amigo orgulloso de Zapatero, seguimos sendo amigos, eu admiro como persoa, quero como amigo e admiro como persoa. Penso que é unha persoa dunha calidade extraordinaria, que non tratou, entendo que pensa o mesmo, sinto-me moi orgulloso. Se perdeu, pero eu estou cos meus amigos mellor cando perden que cando ganen. Vou na lista do BNG por darlle un apoio a un partido galego, quero que haxa partidos galegos. Creo que para que Galicia existe precisa ter forzas políticas propias, partidos propios. Creo que o BNG é o partido soberano galego, que se presenta desde aquí, é a nosa voz no Congreso,
Eu hai cousas do BNG que non estou completamente de acordo en todo, pero non estou de acordo en todo en como pensan sobre moitas cousas, pero en cambio si estou de acordo en casi todo o que defende. E sempre están defendendo, sempre que hai un problema, eu sei que eles están defendendo un problema que ten a nosa sociedade. Entón, creo que é un momento en que hai que un goberno, neste momento hai unha política desde España que creo que está facendo moito dano á sociedade e moito dano a Galicia. Que Galicia pode desaparecer. Entón eu quero estar con un partido galego. Vale, moitas gracias. Moitas gracias por darnos concedernos esta entrevista. Moitas gracias a vos.